Que tal? Como están? Benvidos un día máis ao Verbas Van. Na etapa da vida da xente, pois, hai un episodio que é difícil que un non viva. Pode vivilo un día, un mes, a mocidade ou incluso toda a vida. Imos falar de imitar o look das películas. María, Jorge, benvidos. Cousa que se leva facendo moito tempo, isto do imitar os looks das películas. Fíxose máis evidente despois da Guerra Mundial, donde o cinema colleu máis pulo, entón a xente quería imitar os looks que levaban os actores e actrices famosos. Non só eran influentes os actores, senón tamén os estilistas que che dicían, ademais de que roupa tiñas que levar, pois como había que levala, como había que combinala, como poñela, colocala. E houve momentos míticos. Por exemplo, aquela famosa película Gilda, cando fallo de... E a min iso marcoume tan profundamente que no marco desta guerra que veño sostendo dende hai varios meses co xefe de departamento de estilismo da TVG, Heriberto, que está empeñado en que non amase os meus brazos poderosos por amor de certas apreciacións visuais que el ten, pois eu que coincido con Heriberto, tamén teño dito. Iso vídeo de cerca, vedes que non é tanto. Javi pode dicirvos que non é tanto. Eu o que lle quero suxerir a Heriberto é que me poña uns guantes destes, que me poña unha destas camisetas curtas que marque a miña anatomía, que podría marcar tendencia, e despois para cubrir unha luva destas ata aquí, en plan Gilda. Bueno, non escaquei a pregunta. Hoxe estamos falando de imitar os looks de película. Por exemplo, María Canosa, chamaban Yarale, certo que hai un parecido físico, non sei se levaba así algún día algún tipo de roupa, sentiu a chamada da roupa dese estilo? Hombre, de ir cómoda, sí. E algunha vez levaba unha pucha na cabeza. Son máis de sombreiro, pero... Jorge, hai fotos que demostran que el, na súa primeira mocidade, porque el vai pola quinta mocidade, que el vai estar sempre, el vai ser mozo sempre, pero está agora na quinta mocidade. Na súa primeira mocidade tiña un looks que era orientado nas películas de José Antonio de la Iglesia e de la Loma, que eran Perros Callejeros, Joel Torete e el Vaquilla, que era un pouco o estilo que tiñas ti. Unha evolución houve a Conan tamén. Despois te hecho unha época máis Conan. Despois unha época Camilo VI. Camilo VI tamén marcou un pouco o teu estilo. Houve unha etapa posterior, Sergio Dalma. Non, pero falamos de película. Sergio Dalma película non fixo. Pero Perros Callejeros marcouche. Aquela época que tiñas un pouco de kinky. Non terías un Seat 1430? Tuve un 1430 e un 124. Os dous. Tiñas que verme a min ali dentro. Aquela era chegar ti a Carballo e marchaba todo o mundo. Xa estaba con estanco cheo. Que pasou? Que chegou este de Ballo. Fin, presento xa os nosos dos concursantes doxe, a Javi, que é informático, que leva con nos aquí in hilo tempore, que diría outro, sempre padecendo así eses enfrontamentos de Jorge Mira ou eses comentarios tal. Javi, falamos de pelis, confesa, porque isto ten algún pouco tamén de ser despirse públicamente, non? Pero tiveches así algunha época influenciada por algún... Eu creo que non me lembro, pero así falando de estilismo, eu creo que para Jorge había que ambientalo na película 300, para que se poida lucir como él debería. 300. Como sabe? Este home ten o meu corpo na cabeza. Enteiro. En fin. Flashdance, eso, tipo leggings, eso non traballaches nada, non? Puxen algunha vez e ao verme no espello de boteino. Mellor vou cambiar de tal. Canto mal fixo Flashdance, que autorizou o sair á rúa con leggings. Xa dixen aquí outra vez que o leggings está acabando ca bata de cores típica da señora. Se en calquer momento saen á rúa a preguntar e aparece xente con leggings. Presento vos a Rubén. Rubén é programador web, vende ordes, algún look así de alguna película. Non, nada especial. Nada en especial. Gusta máis de acción, pero non quito a camiseta. Non quita a camiseta, pero non és como Jorge que está desexando tal. Digamos que sodes dous estilos. Ti és máis de Ordes, ele é máis de Santa Comba, que hai certa rivalidade nocturna tamén, non? Sí, a verdade que sí. Por aí estamos. Douche a escoller, Rubén, entre vestiario e filme. Vestiario. Moi ben. Pois ocupa a túa posición e comezamos. É certo que Flashdance é fama.
fixeron moito polo legging, pero Flashdance acompañaba o legging dunha cousa que chamaban os quentadores, que era para poñer así do xeonllo para baixo, unha cousa así, en fin, que popularizou tamén Miguel Bosé. Jorge puxo algo. Teño que dicilo. Os de Fama tamén. Pero ti puxéchelos en ocasións. Eu tive unhas etapas deportivas moi variadas. Sí, deportiva, sí. Moi ben. Deportivo Almería. Palabra de 7 letras para Rubén. Pista. Café e torradas, por exemplo. Tempo. Buscamos unha palabra de 7 letras que, por exemplo, pode ser café e torradas. Rubén. Almorzo. Almorzo. Se hai un título que resuma a perfección do que imos falar hoxe no programa, ese é Almorzo con diamantes, a película de 1961 que converteu a Audrey Hepburn no estilo a seguir, a elegancia que desbordaba esta muller, e de paso tamén cambiou as tendencias que había ata o momento. Todos lembramos ese vestido de seda negro deseñado por Givenchy, non? Ou así. Givenchy. E ne llevou dando. Tamén levaba luvas da mesma cor, tamén longas como lle gustan a Jorge, esa diadema con diamantes, ese look coñecémolo todos. Heriberto, toma nota. Eu quedaría fantástico. Para min. Non, para min, digo. Como que para ti? 4 puntos que soben o marcador de Rubén. Imos coa palabra de 8. Recibir un sacramento. Tempo. Falamos dos sacramentos da Igrexa. Bautizar. Bautizar. Moi ben, a repercusión do cine na moda da rúa vai máis alá de crear tendencias, o que fan tamén é bautizar pezas de roupa. Así que hai certos modelos que despois de aparecer nalgúnha película, danlle nome a ese estilo de roupa, a ese corte. Por exemplo, os vestidos baby doll, que son vestidos de corte infantil, que aparecían na película Baby Doll e que utilizaban as súas protagonistas. Tamén as rebecas, as chaquetas estas de punto, fixeronse famosas porque as lucía a actriz do filme Rebeca, precisamente. Na peli de Hitchcock. Alfred o Hitchcock. Hitchcock parecías ti con aquelas 6 puntos que soben ao marcador de Rubén. Falando del... De Hichiños. Sí. Unha película que tamén marcou bastante tendencia foi Vertixe. Vertixe. En 1958, e ali aparecía Kim Novak, que era unha loura destas, así con pelo que parecía a muller de Pedro Picapiedra, que era Kim Novak en debuxo. Vilma. Vilma, iso. Entón, aparecía así cun abrigo de pel branco, que agora, é bastante usual na nosa iconografía, pero que daquela era a primeira vez que se ponía. Que, por certo, o mal que tiña James Stewart, que, como lembremos, tiña así un mal de altura que lle daba medo, non é vertixe, é acrofobia. A vertixe é unha especie de unha síndrome que o que fai é que se che moven os obxectos ao teu redor, non? Non é o medo ás alturas, empregamos mal o termo, é acrofobia. E sobre vertixe e sobre equilibrio preguntámoslle aí agora a Rubén. Pois esta é a pregunta para Rubén. Cal dos seguintes sistemas regula o equilibrio e o control espacial? Tempo. Linfático, vestibular, límbico, endócrino. O sistema que regula o equilibrio e o control espacial. Linfático, vestibular, límbico, endócrino. Linfático. Non. Javi. Vestibular. O vestibular é que no noso oído interno hai unha especie como de canais que son os que orientan o noso corpo, digamos, teñen así como unha especie como de ariños, están aquí postos na parte de aquí detrás da orella, por dentro, claro. E esas especies de semianais son os que regulan a nosa posición. Entón, cando alguén ten vertixe,
en moitos casos ten un problema con ese sistema de orientación, non? Pois 3 puntos que soben ao marcador de Javi. Época de pantalón cabicha así apretado nos baixos. Nunca me gustaron. No. Nunca me gustaron. Fuches sempre máis holgado. É dicir, Sí, eu Travolta a ti ache máis na do sábado noite que na de Gris. Sí, exacto. De feito, o traxe Gris Perla, co que recibiches os primeiros premios Nobel que viñeron a Santiago, tiraba un pouco ese corte. Un pouco, pode ser, sí, de verdade. É un corte un pouco Toni Manero. Palabra de 9 para Rubén. Ir a menos. Tempo. Buscamos un verbo que ten esa acepción. Ir a menos. Consumiuse o tempo. Esmoreceu o tempo porque buscábamos esmorecer. Estamos falando de que hai películas que deron pulo a certas prendas de roupa, pero tamén aconteceu ás veces todo o contrario, que fixeron que esmorecera o seu uso, que desapareceran completamente. É o caso da camiseta interior masculina, cando na película Sucedeu unha noite, no ano 1934, Clark Gable abriu a camisa e, non había camiseta interior debaixo. Entón, os homes decidiron desde ese preciso instante que non era necesaria para nada e deixaron de utilizala. E está comprobado que as vendas descenderon moitísimo. Mira ti, os fabricantes de camisetas... Non levaba nada. Non levaba nada. Bueno, tiño que ver o iso. Quitou a camiseta, quitou a camisa e víase o peito. Mira ti, Clark. Eu aquí, eu faría, pero non me deixan. Non te deixamos, non. Ti estás aquí moi constreñido. Sí. Pasou fatal. Ti tiñes que ir a Belezas ao auga, un tipo de... Unha cousa dese estilo. Ou isto con un toque máis dinámico. Ou con un encerado, que eu, pois, non sei. Que podes contestar ao mesmo tempo que amosabas as túas habilidades para mover según que partes do corpo. Ou en vez dos marcadores estes, pois aí veo así con... bailando, sabes? Tipo samba. Bueno, estás para as contas, Jorge? Sí, despois desta disquisición. Tempo. 46 máis 49. 95. Menos 56. 39. Por 7. 273. Menos 87. 186. Máis 66. 252. Entre 4. 43. Non. 64. Non. 63. Ben, agora sí. Vaya maneira máis parva de perder 5 puntos. É o que hai. Esta É como se che prestara que a xente... No, me... No. Ahora, Como que non? a ver. Espera un momento, como que non? Espera. A que é como se lle gustara? A mí parece unha mal. Ves? Aí tes. No, é que isto dalle un pouco de vidilla ao programa. O programa tamén intentamos crear tendencia. Bueno, non sei. Esta xente da web tamén ten así, pois, as súas manías, non sei. Es ben repugnante. Como, o sea, Primeiro dice, non nos damos casado, di como 43, estar o casado. sea, acerta na unidade, que é un pouco tal, e pois, bueno, queda afinar a decena, e non, e pois na seguinte, pois, escaralla a unidade e a decena. Tienes que abrir un blog de comentarios Eu posteriores. creo que sí. 15 puntos que soben ao marcador de Rubén. 25 puntos fixo Rubén na súa quenda. Apañou 3 no rebote Javi. Cambio de quenda agora. Hai unha cousa importante no look de Jorge Mira. Nunca nos metemos con el, pero eu insisto. Alguén que queira recompilar na hemeroteca a dispor de todo o mundo as primeiras fotos de Jorge Mira cos premios Nobel, aquel traxe, polo menos recibiches a 8 con el. Ata que te dixo alguén, non podes sair máis fotos con ese traxe. Miña nai. Claro, a señora Lola dixo, cada vez que era un premio Nobel fanche 20 fotos, todas sales co traxe Gris Perla. É que calculaba mal o número de fotógrafos ao principio. Xa entendo. Bueno, palabra de 7 letras, pista para Javi.
A que se leva cun no. Tempo. A gravata. Exactamente. En Annie Hall, no ano 1977, película de Woody Allen, Diane Keaton aparecía ataviada pois cun look que ata o momento fora masculino, levaba un traxe, con chaleco, con gravata, con sombreiro, camisa, pantalóns anchos. En lugar de que a xente non lle gustase nada, pois puxose de moda e deu lugar ao chamado look andróxino que está sempre enriba das pasarelas. Foi a primeira, Diane Keaton. 6 puntos que soben ao marcador de Javi. Buscamos outra palabra, agora de 8 letras. Modo de proceder, tempo. Tamén é un modo de enfrontarse ás situacións. Actitude. Moitas veces nos looks que nos gustan non está só a roupa que un leve, senón tamén a actitude coa que a leve. E James Dean pasará a historia do cinema por ser un rebelde sen causa e o look que levaba, que era do máis normal, pois eran uns pantalóns vaqueiros, unhas camisetas básicas, unhas botas gastadas que ata o momento non eran icona da moda, senón que eran de traballadores. El, pois, con esa actitude de rebeldía, pois, puxo de moda. E, ademais, a xente que é rebelde na sociedade, pois, utiliza ese look. Pois 2 puntos que soben ao marcador de Javi. Outro home que fixo moito, así, digamos, no estilo de Jorge Mira, foi o compañeiro de Ricardo Taps en Miami Vice. Sonny Crockett. Sonny Crockett. Fixo moito... Aí había actitude, aí había esa barba de 2 días. Exactamente. Aí había tamén esa cousa, esa camiseta debaixo das americanas. A engurra é fermosa. Gurra e fermosa. De feito, en algúns almacéns norteamericanos había a sección Miami Vice. Miami Vice. A sección Miami Vice, ali. Sí, fixaron ben, sí. Realmente... O máis che gustaba a ti era que vivía con crocodilo. Sí. Ti cambiaches crocodilo por araña porque non é un animal, digamos, que forme parte do ecosistema autóctono. Pero tiñan un estilazo aqueles dous. Que sería de Ricardo? Bueno, non sei, el estivo casado coa muller de Banderas. Sí. Claro, Bueno, máis ben Banderas casou ca que fora muller del, porque foi sí, é verdade, sí, foi ao revés. que ven sendo filla da que dicía de tal que traballaba tamén con Hicho, Con moito, Hicho, sí. Tepe Hendrix, Era a súa sogra. que non ten nada que ver con Jimi Hendrix. Bueno. Pero Pois, bueno, no look que tiñan estes de Miami Vice había moito traxe folgado de liño. A pregunta para Javi vai sobre o liño. esta é a pregunta: de que parte da planta do liño se obtén o fío téxtil? Tempo. Do froito, das follas, do gran, do talo. Do talo. Do talo, isto quere dicir que Javi pois debe seguir bastante ben as actividades de divulgación da sociedade, da Asociación de Amigos do Liño, a que lle mando un saúdo. E ali podedes ver tamén que hai unha cousa que se chama a liñaza, que é a semente da que se saca fariña e aceite, e tamén hai un desfile. Ali, pois, bueno, no que desfilan modelos profesionais e outros que, aínda que non son profesionais, pois exercen dun xeito que realmente o parece. Verbigracia Jorge Mira. Bueno, pois, por exemplo. Sí. 10 puntos que soben ao marcador de Javi, que xa non sei por que chaman desfile do encaixe de Camariñas ou do liño de tal, desfile Jorge Mira, punto. Palabra de 9. Son famosos os de Harry Potter. Tempo. Anteollos. Sí, os de Harry Potter e tamén outros, porque grazas a que Tom Cruise os levaba en Top Gun, ascenderon moitísimo a venda de certa marca de anteollos pro sol. Gustoulle a xente, gustou. 8 puntos que soben ao marcador de Javi. Top Gun, ademais das lentes de sol, tamén puxo de moda
as chupas de aviador. Ti veches algunha, Jorge? Non, porque eso para min xa era demasiado. Sí, sí. Eu non sei, mesmo eses lentes así tamén tampouco lle collín así un pouco de rabia. Pero mira, falando de Harry Potter é un tema distinto, porque os estes que son así moito de darlle a informática, atrevellos tecnolóxicos, son os chamados geeks. Entón o Harry Potter puso de moda o estilo geek chic. Geek e chic. É dicir, geek non destes así, o típico fanático dos ordenadores que ten así un pouco de sobrepeso, pues ten unha maña de vestir con camisetas así con símbolos, bueno, un arquetipo moi curioso, coñezo varios amigos así. E pois hai a variante pois chic, que tamén lle gusta, pero ten así un toque Harry Potter. Moi ben. Ben, Estás para as contas? imos. Tempo. 58 máis 37, 95, menos 63, 34, 32, por 7, 224, menos 46, 178, máis 76, 264, entre 4, 46, non, 64, non, 66. ai, mi madriña, ui. Hoxe é un programa especial para Javi porque, como lembraremos, está empatado no top 1 da historia deste programa con Eloi. Entón, se hoxe gaña, pasa a estar pois, de número 1 só en solitario, e pode que esa presión lle estea causando algún tipo de mela, porque gastou raya e pico para facer os 66. Eu o fío desto do teu comentario de antes, para cando Jorge Mira concursando no Verbas Van? Eu, pois mira, un día teria que ir, sí. Un día que fagan un de... Hai opcións, un día de coñecidos, de famosos, eu que sei, sí. Eu contra María, contra Paco, contra... De nos non pediu nada, oiches. Isto é que ten bo criterio. El sabe Claro. realmente pois, onde está o espectáculo. Sí. Pois por iso, ti soiño, dalle. E poñería as probas tamén. É máis ben por facer sufrir a ele, non por outra cousa. Por iso digo que... 15 puntos para Javi. Despois das quendas, 44 puntos ten Javi, 25 puntos ten Rubén. Imos ao man a man. Poden escribirnos se queren vir concursar. Hai que pasar polo trance ou pola situación de que Jorge pois se meta algo con vostedes. É así, nós querémoslo así. O enderezo electrónico para escribir vv@crtvg.es. Agora hai 60 puntos en xogo, en dúas probas, que son para aquel que active o botón antes que o compañeiro, logo de que eu diga tempo, e dea a resposta axeitada. Comezamos pola palabra de 8 letras. Esta é a primeira pista. Moitas caeron nela tempo. Moitas caeron nela para homes e mulleres. Pontus Veteris é unha das nosas. Preséntanse as novas tendencias. Rubén. Pasarela. Pasarela. Aí estamos, temos varias acepcións para esta palabra, para a que ven o xeito o día de hoxe, é esa superficie elevada pola que desfilan as modelos en as que podemos ver as últimas coleccións. Gustoume moito que sincronizados foron. Están Sí. casi aí... Case o tempo. Pasarela, que tamén é o nome dunha localidade próxima da Costa da Morte, próxima a Ballo, próxima Sí. a... En fin, a tiro de pedra calquer sitio da Costa da Morte, que ten un restaurante que se chama Casa Paco, onde hai máis dun ano que sabemos que hai uns fideos con ameixas moi saborosos, pero que Jorge Mira quedou de convidarnos. Seguimos agardando. 10 puntos que soben ao marcador de Rubén. 35-44, chegou a proba do botacontas. Estamos facendo un programa moi televisivo. Eu pregúntome que pasará se algún día lle daran igualito.
Si lle dan igualiño non pode ser, sempre ten que haber un milisegundo de diferenza. Eso que plantexas non creo que sexa posible. Cousas así. Ben, falamos de películas. Pro botacontas, vamos a falar dunha situación na cal estamos vendo unha película, e vemos un cacho, e imos botar contas. Ti, o estilo Men in Black este... Puso de moda o Tarantino non, Tarantino. Como? Quentin Tarantino. Non se di... Tarantino é un grupo de baile tradicional. Va moito ao lugar. Tarantino. As Malvelas... Jim Carrey é Jim Carrey. Jim Carrey, como dis ti? Jim Carrey. É de Carreira, de... E María Carey é unha prima de Carrey, é Mariah. Bueno, pois Tarantino que foi o que fixo de Reservoir 2, tes máis de Reservoir 3. A mí Tarantino me gusta que cando hai sangue non me vai... Non vas, efectivamente. Bueno, pois vai de películas, dis, non? Sí. Bueno, pois atentos ao anunciado, Rubén e Javi, tamén atentos ás posibles pistas que poidan ir saindo. Este é o anunciado. Despois de ver 960 segundos dunha película só vin a sexta parte. Cantos minutos me quedan por ver? Tempo. Pedimos cantos minutos quedan por ver, levamos visto un sexto da película. Ben, problema clásico, 960 segundos son 16 minutos. Iso que levo visto, é dicir, levo visto 7 partido por 6. Javi. Son 96 minutos. Pero é canto me queda por ver. A pregunta é cantos minutos me quedan por ver. 96 minutos é a duración total, como levo 16 minutos, quedanme por ver 80 minutos. É unha destas probas velenosas, veleno leva L, nas cales, pois, bueno, pois ponse unha cousa así, bastante faciliña, pero que ten unha elaboración intermedia que ás veces causa un efecto despiste. Isto crea tendencia na televisión... Que é rabudo, que é rabudo. Na televisión española en xeral, na galega, por suposto. Por lo tanto, os 15 puntos do botacontas suben ao marcador de Rubén, o que produce en Jorge Mira casi un fenómeno de éxtase. Eu xa estou empezando a poñerme cardíacos, porque, bueno... Porque os marcadores quedan así, 50-44. Sabemos que 6 puntos víranse volado aquí no tema do chegar a encher. A ver como queda a cousa. Rubén, 6 palabras na túa quenda que comezan por VE. En canto ti queira xogamos. Empezamos. Tempo. Xardín, terreo, etc. moi fértil, poboado de flores e árbores. Verbas van. Soprar o vento con forza. Verbas van. Depositar un río as súas augas noutro río, no mar, etc. Verter. Moi ben. Someter a continuos abusos ou malos tratos. Vexar. Correcto. Cada un dos condutos polo que volve o sangue ao corazón. Vea. Moi ben. Camiño estreito que se vai facendo ao camiñar por el. Verbas van. Xardín, terreo, etc. moi fértil, poboado de flores e árbores. Verbas van. Soprar o vento con forza. Verbas van. Camiño estreito que se vai facendo ao camiñar por el. Verbas van. Volvemos a ese terreo moi fértil poblado de flores e árbores. Remato o tempo, imos ao rebote, xogamos con Javi, tempo. Xardín, terreo, etc. moi fértil poboado de flores e árbores. Verxel. Correcto. Soprar o vento con forza. Ventear. Moi ben. Camiño estreito que se vai facendo ao camiñar por el. Verea. Pois sí. 3 fixo Rubén, suma 15 puntos. 3 fixo Javi, suma 30 puntos. 65-74, xogamos con Javi e para o final as palabras que comezan por fi. Cando ti mo digas, Javi, Imos. tempo. Insistencia que se pon en algo. Verbas van.
Seguir no lugar ou na posición en que se está, deterse nun lugar. Ficar. Correcto. Tira de tecido que serve para atar ou adornar algunha cousa. Cita. Moi ben. Anaco de fío que se pega a unha tea ou que se desprende dela. Pero as van. Abertura estreita e longa que se fai nun corpo sólido. Fistua. Non. Pero as van. Sentido dunha frase diferente do que lle é propio. Figurado. Correcto. Insistencia que se pon en algo. Fincapé. Moi ben. Anaco de fío que se pega a unha tea ou que se desprende dela. Pero as van. Abertura estreita e longa que se fai nun corpo sólido. Fisura. Non. Imos ao rebote con Rubén. Tempo. Abertura estreita e longa que se fai nun corpo sólido. Fistua. Non. Pero as van. Anaco de fío que se pega a unha tea ou que se desprende dela. Fiuza. Non. Pero as van. Volvemos á abertura estreita e longa que se fai nun corpo sólido. Pois é unha fisgoa e o anaco de fío que se pega a unha tea ou que se desprende dela é un fiaño. Pois 20 puntos que soben ao marcador de Javi. 94 puntos ten Javi, 65 puntos ten Rubén. E desde este mesmo momento, Javi pasa a ser o máximo gañador da historia do Verbas Van. Nos 234 programas que levamos do Verbas Van, Javi é o plusmarquista, con 10.500 euros. Parabéns, Javi. Gracias. Rubén, grazas por vir. Non estiveches moi alonxado de conseguir a victoria. Para ti e os Xerais, este é o momento dos teus saúdos. Quero saudar a miña familia, a miña moza que me está esperando, e aos meus amigos e compañeros e todos os que me coñezan. Moi ben, Jorge María. E nós aquí marcando tendencia na historia de televisión en xeral, tanto no formato, pero creo que tamén nós individualmente marcamos tamén un pouco de tendencia. Ti máis que ninguén. Sí, non quería dicirlo, pero tamén a Xa o verdade. dicimos nós, non te preocupes. Se vostedes están pendentes de como hai que ir á moda, non perdan a Jorge Mira no seguinte Verbas Van. Vémonos.